Moitas gracias, señora presidenta. Señoras diputadas, señores diputados, señorías, hoxe trasladamos a esta Cámara unha iniciativa que entendemos será beneficiosa para o conxunto dos profesionais do mar. Xurde non a impulso exclusivo deste Grupo Parlamentario, do Grupo Parlamentario Popular, senón como idea esbozada polos propios profesionais das confradías do sector marítimo pesqueiro nas xuntanzas periódicas que tuven a honra de manter nas últimas datas. Ao noso entender e ao entender do Grupo Parlamentario Popular, esta iniciativa redundará nunha maior protección social e laboral presente e futura para os profesionais do mar. E nace logo dun contexto concreto. O Goberno do Partido Popular en España promoveu na legislatura que vén de rematar un cambio relevante e un cambio positivo na normativa que regula o réxime social dos homes e mulleres que traballan no sector marítimo pesqueiro. Falamos, señorías, da Lei 45/2015 do 21 de outubro, un texto legal que introduce importantes modificacións, entre outras, a ampliación dos colectivos acollidos aos mecanismos protectores previstos no réxime especial da Seguridade Social para os traballadores do mar. Todos coincidimos en que as características particulares, a dureza, a estacionalidade ou os riscos propios da actividade do mar sempre requieren dunha regularización protectora exclusiva. Superando este primeiro hito, entendemos desde o Grupo Parlamentario Popular que existe ámbitos para seguir avanzando. Para seguir avanzando na mellora do profesional, na mellora económica, na mellora social destas persoas traballadoras. Un destes ámbitos de susceptible mellora é o réxime de cotización á Seguridade Social. Namentres a imensa maioría dos traballadores en España, cando cumpren os requisitos para acceder a unha pensión, obteñen unhas cuantías que non diferencian sustancialmente daquelas que perciben mentres están en activo, non acontece igual con todos os profesionais acollidos ao réxime especial de traballadores do mar. Por exemplo, aqueles cuyo traballo se remunera polo sistema tradicional de a parte e o resto dos que están circunscritos, neste caso, aos grupos de cotización 2 e 3, entre os que se encontran os autónomos do mar. Non estarían cotizando, neste caso, polos seus salarios reais, senón por unhas estimacións legais. E esta situación vai en perxuízo destes traballadores e das súas futuras pensións, porque son pensións, nestes casos, que son pensións máis baixas. Por iso, como lles comentaba antes, son múltiples as razóns que motivan esta discrepancia. Sin pretender entrar en aspectos técnicos, están baseadas nas distintas presuncións que a normativa vixente establece para determinar os ingresos de cada traballador. Hoxe, a lei regula un mecanismo demasiado artificioso que, como resultado final, ofrece cuantías moi por debaixo da realidade ou, no caso dos autónomos do mar, cinguidas por unha cota fixa igual para todos eles e unha cota, neste caso, que é inamovible. Pois ben, dai o sentido da nosa iniciativa. A nosa iniciativa nace para corrixir a problemática que lles acabamos de describir. E, señorías, vostedes saben ben que o réxime especial dos traballadores autónomos permite, desde a súa creación, a posibilidade de escoller unha base de cotización acorde cas súas posibilidades, expectativas económicas ou expectativas tamén de beneficios, sempre dentro duns límites establecidos en función da idade do traballador. Esta mesma vantaxe está tamén prevista para os traballadores agrarios de conta propia. E no Partido Popular consideramos que as mulleres e os homes do mar merecen tamén este mesmo trato do que acabamos de falar. Que os profesionais do mar merecen a posibilidade de beneficiarse das vantaxes que implicaría un modelo similar. Por iso o Grupo Parlamentario Popular aposta por reclamar das administracións
o impulso dunha reforma normativa nos termos e cas limitacións que se puderan acordar nun proceso de diálogo cos profesionais do sector marítimo pesqueiro que permita poñer en marcha un sistema similar de libre elección das distintas bases de cotización, permitindo aumentar voluntariamente, e repito, de voluntariamente, permitindo aumentar voluntariamente por riba da base mínima establecida. E desde o punto de vista práctico, unha reforma destas características sería moi beneficiosa para todos os profesionais do mundo do mar na nosa comunidade autónoma, que como consecuencia máis efectiva vería melloradas as súas futuras pensións. E por eso, desde o Grupo Parlamentario Popular, instamos á Xunta de Galicia a dirixirse ao Goberno Central para que continúe as xestións e impulse os cambios normativos que señan precisos, dirixidos a mellorar o sistema de cotización e protección social e laboral das persoas traballadoras do mar. Pedimos ás distintas administracións que tras un proceso de diálogo constructivo co sector se estudien, entre outras, as posibilidades de establecer un sistema que permita aumentar voluntariamente as bases de cotización e sempre que non supoña perda ou menoscabo para estes traballadores. En resumen, señorías, pedimos que se avalíe a posta en marcha dun sistema voluntario de mellora nas cotizacións que os profesionais do mar fan á Seguridade Social. En definitiva, buscamos o xeito de mellorar a protección social dos nosos mariñeiros e dos nosos traballadores no mar de Galicia. Por eso, esperando que os grupos parlamentarios apoien esta iniciativa, de feito, agradecemos que algúns grupos parlamentarios presentaron emendas, das cuales falaremos tamén no segundo turno. Nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Gracias, señor Balseiro. Grupo Parlamentario Mixto. O voto favorable do Partido Socialista. Aclararlle ao voceiro do Partido Socialista, sin entrar en polémica, señor Val, que, bueno, usted acaba de dar aquí unha serie de datos. Efectivamente, esta lei cambiou nun goberno do Partido Popular, que 40 anos levaba esta lei. É unha pena que vostedes, cando tuveron ao frente do goberno de España, non se houberan dado conta do que acaba de dicir vostede na tribuna do Parlamento e a houberan cambiado porque tempo tuveron. Dito isto, quero posicionar o grupo referente ás emendas. Hai unha emenda do Grupo Mixto. Señora Martínez, a nosa proposta fai referencia literal a impulsar un proceso de diálogo co sector, por suposto, e neste proceso de diálogo nós estamos de acordo que estarán representantes dos sindicatos máis representativos, estarán representantes dos axentes, estarán representantes das confradías, aunque tamén teño que dicir que non vai a pensar vostede que tampouco os sindicatos teñen tanta representación no sector, pouco máis do 5%. Pouco máis do 5%. E se falamos da baixura, prácticamente nada, dado que na maioría dos casos son autónomos. E nós non temos ningún inconveniente en aceptar a súa emenda como engádega, nunca como sustitución. E hai outra emenda do Bloque Nacionalista Galego, e precisamente nós pedimos que a cotización poida adaptarse á situación do traballador do mar. E por iso creemos que a emenda que presenta vostede é un erro. A emenda que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Tomar como referencia de cotización o País Vasco, nós non podemos aceptar como proposta. Nós non podemos aceptar como proposta, porque nós defendemos un sistema voluntario de mellora das cotizacións. E nese sistema voluntario de mellora das cotizacións haberá quen poida cotizar por riba do que fan no País Vasco e haberá quen non poida chegar ao que cotizan no País Vasco. Por iso, entendemos que a emenda que presenta vostede estará moi ben para o País Vasco, pero para Galicia non nos vale, nin para o sector pesqueiro galego nos vale. Polo cual, é un erro tomar como referencia o País Vasco. E, se falamos do que dicen vostedes, aquí sempre se fala das propostas do Grupo Parlamentario Popular, que sempre son inconcretas, porque non se queren apoiar. Inconcretas son aquelas que non se presentan. E se falamos de AGE, hombre, pois
mire, vostede, nesta Cámara, prácticamente inconcretas no pleno desta Cámara, son casi todas as que vostede non presentou, porque prácticamente non presentou ninguna. Esas son as inconcretas. Pero voulle explicar para ver se vostede o entende. Nós pedimos crear un sistema de mellora voluntaria das cotizacións da Seguridade Social do Mar. Reclamamos, nós se me escoita, pode enterarse, senón é imposible. Reclamamos que ese novo modelo xurda dunha negociación entre o sector pesqueiro e os responsables do Goberno Central. E indicamos que en ningún caso pode implicar unha reducción de dereitos. Non lle vou a explicar porque sería perdonar o tempo. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor Balseiro. Suspendemos a sesión ata mañá ás 10 da mañá.